Primero, buenas tardes. Luego, muchas gracias a Otanero por esta invitación y sobre todo a Pancho Candela, mi amigo, mi compañero y colega de la Facultad de Económicas de la USC, de ese que se entiende más historia, lo que podría parecer, como demuestra el trabajo que hizo sobre el grupo y agradecer. Escuché mucho título A Revolta en Mandiña, Santiago de Compostela, pero en realidad debería decir A Revolta en Mandiña de Santiago de Compostela, porque Santiago fue parte principal de la revolta en Mandiña de 1467 a 1469. Santiago en aquel tiempo era de facto la capitalidad de Galicia por razón de tipo religioso. O resto de las diócesis galegas dependían de Compostela por razones de tipo cultural obvias, por razones de tipo económico, por el camino de Santiago, y también por razones de tipo social, es decir, a tierra de Santiago o arzobispado de Santiago de Compostela era el señorío feudal de más extensión y de mayor número de vasalos de todo el reino de Galicia. Y también cierta capitalidad política desde Sermigue, aunque veréis que se querería para sí el arzobispo Fonseca y los arzobispos compostelanos del século XV, esa hegemonía que en el século XII tuvo Sermigue sobre el resto de Galicia. El arzobispo Santiago estuvo muy discutido en el século XV, no solo por Cabildo, por la ciudad, por los vasalos, sino sobre todo por los caballeros de la tierra de Santiago, como veremos. En 1467, la ciudad de Santiago solicita, como el resto de las ciudades galegas, viña solicitando, como el resto de las ciudades galegas, a extensión a Galicia, la hermandad de la hermandad de los reinos de la corona de Castilla y León, que Enrique IV autorizara en 1464. O nobre galego oponíase a implantación de la hermandad con una dimensión galega entre nos, y cuando eso se consigue, a extensión a principios de 1467, do permiso por parte del rey Enrique de crear hermandades de Castela León a Galicia, Santiago de Compostela estaba en una situación muy distinta del resto de las ciudades y yo diría que los señoríos de Galicia, sobre todo los señoríos laicos, ¿no? Primero porque tenía una hermandad propia de 1458. Contra Rodrigo de Luna, crearon una hermandad o Concello de Santiago co Concello de Muros en Olla de una banda, de otra banda co Cabido la Catedral de Santiago, y ambos los concellos e Cabido se aliaron con los caballeros de la tierra de Santiago contra el arzobispo Rodrigo de Luna. Esos caballeros eran los Moscosos, los Suedo Gómez, de Soutomayor, los Montaos. Por lo tanto, 9 años antes de la revolta de Mandiña, ya hubiera una revolta también, siguiendo el sistema de la hermandad de Santiago, los portos de Santiago, y conjunto en alianza con los caballeros feudatarios do arzobispo de Santiago. Rebelión exitosa. Sabían cómo ganar las loitas contra el mayor poder feudal del país en aquel momento, que era el arzobispo de Santiago. Primero, lo derrotaron a Rodrigo de Luna en 1459, morreu extrañamente, probablemente envenenado en 1460. Y esta hermandad de concellos, coelgos y caballeros nomea, por la su cuenta, sin permiso del rey, o arzobispo, como arzobispo sucesor a Luis Osorio, un eclesiástico que era ni más ni menos que o hermano de Pedro Osorio, que será poco después un dos capitáns irmandiños más importantes. Enrique IV no aceptó que tenía el privilegio de nombrar arzobispos, no aceptó
a decisión autónoma da Irmandade de Santiago e entón impuso a Fonseca. Contra Fonseca se rebelan tamén primeiro tío, logo sobrinho, o Fonseca que logo se enfrentará aos irmandiños e logran en 1466 expulsado do arzobispado de Santiago. Por lo tanto, prácticamente un ano antes da insurrección irmandiña xa estaba desterrado de Santiago o arzobispo Fonseca. Primeiro Redondela, porque Redondela pertencía ao obispado de Tui e, por lo tanto, cumplía o seu pacto, que foi un pacto de derrota, de vivir fora da terra de Santiago. Cando estaba a insurrección contra as súas fortalezas, contra todas as fortalezas, señoría de Silencia, marcha para Portugal, se instala en Monsal e logo, definitivamente, mentras goberna a Santa Irmandade en Galicia, reside en Compostela, de donde era originario él e a súa familia. Total, que cando se produza a sublevación irmandiña, os compostelanos levaban 9 anos acostumados a vivir sin arzobispo ou, no peor dos casos, contra o arzobispo. Cando ven a grande irmandade, o teñen máis fácil que noutras cidades e señoríos de Galicia. Primeiro, para organizarse dunha maneira desde o primeiro momento libre de obstáculos. Segundo, ao insurreccionarse contra as fortalezas atopan menos resistencia, porque o arzobispo estaba fora da terra de Santiago e, bueno, tiñan algunhas fortalezas alcaldes, claro, pero non era o mesmo que se estivera o arzobispo activo na propia mitra. De feito, no comenzo da revolta non hai noticia ninguna de batallas na terra de Santiago como noutros señoríos de Galicia, que non hai resistencia militar contra a insurrección popular de la primavera de 1467. Os cabaleiros da terra de Santiago eran cabaleiros, polo tanto, presubicados pola Santa Irmandad, sobre todo no seu desenvolvemento máis anti, na fase de desenvolvemento máis anti señorial. Pero eles estaban eran irmáns do Concello de Santiago e do Cabildo, etc. Se adaptan, por lo menos ao principio, a xogar un papel subordinado naquela irmandade que se iniciara en 1458, onde eles tiñan moito que decir, sobre todo desde o punto de vista militar. De feito, colaboran ao principio nos derrocamentos das fortalezas da Igrexa de Santiago, do arzobispo de Santiago, claro, que era o seu enemigo mortal. Incluso, o que sería despois o primeiro conde de Altamira, López Sánchez de Moscoso, se transforma no capitán e das milicias irmandiñas na zona de Padrón. Logo todos acaban, pasan de ser irmáns en un segundo plano, nunha irmandade que está dominada pola burguesía urbana e as forzas populares, pasan de ser elemento subordinado a un exilio interior que mellor o exemplifica. E un dos grandes cabaleiros da terra de Santiago, Xoelo Gómez de Soutomaior, que di unha testemunha do preto Tavera Fonseca, andaba medio escondido na casa dun campesino de súa confianza en riba dun burro, pola figura de andar en riba dun burro, o que nos chama a atención. Andaba nunha sorte de exilio interior, mentras que os que se resistiran violentamente a Santa Irmanda, pois, foran pola súa propia cultura, fuxiran de Galicia, incluído Fonseca, inda que non tivo esa posibilidad de facerlle fronte a insurrección irmandiña, pois, bueno, está a fora do seu señorío e simplemente se foi de Galicia. En Santiago houve a maior asamblea constituinte da Santa Irmandad e a principio de 1467, da que temos noticia.
vecino Santiago nos lo cuenta en el pleito Tavera Fonseca y di esto. Veo las súas palabras que as miñas. Están en castelán, aunque él fala en galego y as testemunhas do pleito Tavera Fonseca, pues bueno, falan naturalmente en galego, pero os escribáns traducen ao castelán porque as probanzas están todas en castelán por ser, como é, un preito e os arzobispos de orixe non galego e, por tanto, teñen a tendencia e presionan de alguna maneira, probablemente, que os escriban para que escriban en español. Por lo tanto, hai que entender que isto está traducido simultáneamente por os escribanos que eran bilingües como mínimo, aunque en aquella época ainda na fala oral e na fala escrita predominaba o galego. Vido, di o testigo, a testimonia, digo que junto en el otero de Santa Susana de esta ciudad, la gente de la dicha ciudad de Santiago, de tierra de Barcala, de Altamira, de Cordeiro, de toda la comarca, quiero decir que en la asamblea de Veres participa a xente de Negreira, Brión, Valga, los actuales concellos de Negreira, Brión, Valga. Segue. Que vio nesa ciudad, a xente da cidade e da comarca nun sentido amplísimo, de Negreira a Brión. E que o representante do rei, na xuntanza, leyó cierta provisión y mandado del rey para que todas las gentes y pueblos de este reino se juntasen, allí hicieron alcaldes y cuadrilleros y repartimiento de dinero para las costas y gastos de los alcaldes y justicias que andaban en la dicha hermandad. La verdad es que tanto el Concello de Santiago como a Santa Hermandad, para dar os pregóns e ler as cartas do rei ou do que fora, utilizaban a quintana, pero que quedaba pequena para esta asamblea constituinte. Por lo tanto, convocaron a xente de toda a comarca ao redor da actual igrexa de Santa Susana, que está no centro da Carballeira, na Alameda. En definitiva, ¿no? Bueno, sabedes que é unha igrexa que ten algún resto románico, pero claro, o edificio na súa maior parte do século XVII, pero está no mesmo sitio que estaba a igrexa ao redor da cal se asuntou esta asamblea constituinte coa presencia do corregidor do rei entre febreiro e marzo de 1467. Outra testemunha fala que o paso seguinte non é inmediatamente seguinte, pode haber unha variación de un mes ou así, non sabemos exactamente a data, pois primeiro van derrocar a Rocha Forte, logo a Rocha Branca en Padrón, logo lle dan moita importancia ao asedio e o derrocamento de A Barreira, que é unha fortaleza na parroquia de Riobo no concello da Estrada. A Rocha Forte vos ben o sabedes e a intuición que tedes de ser tan importante para iso que estamos a falar a volta de Irmandiña Santiago se verifica documentalmente. Decía unha testimonha que era, vou digo un galego, a fermosa solla da igrexa de Santiago, e ademais o corregidor que envía Enrique IV co permiso para formar irmandades, que preside a asamblea no couto de Santa Susana, pois eso dá lugar a primeira confrontación e a máis importante dos irmandiños co resto de poder que lhe quedaba a Fonseca, que neste caso é o alcaide da Rocha Forte e a súa guarnición. Por lo tanto, de verdad que é moi importante a batalla da Rocha Forte, realmente non é unha batalla, é un asedio triunfal, no que os asediados triunfan e toman a fortaleza. Digo que hai unha diferencia entre a constitución de hermandad e o inicio dos derrocamentos, porque estes segundos comenzan seguramente en varios puntos e espontaneamente, seguramente a lado onde os nobres ou os alcaides das fortalezas ofrecían máis resistencia, as tomaban e logo de paso as derrocaban. De feito, sabemos que en alguna fortaleza
de Arzobispado como Rodeiro, hai dúas visitas por parte da Santa Irmandade. Unha para cambiar o alcaide, poñer un alcaide de confianza para Santa Irmandade, e logo unha segunda visita para a Derrocada. Porque a orientación primeira de Irmandade, a partir da Xunta de Melide, que tuvo que ser hacia marzo, segunda quincena de marzo, primeira quincena de abril de 1467, pues o acordo ahí é simplemente que os señores, sin distinguir entre laicos e eclesiásticos, tiñan que ceder o control das fortalezas a Santa Irmandade. Non hai acordo de que houbera que derrocala. Eu podo que inmediatamente despois empezan os derrocamentos, se estenden e os dirigentes irmandiños acaban asumindo esa iniciativa de tipo popular en algunhas cidades como Ourense ou de tipo rural, de non solamente controlar as fortalezas, sino derrocarlas sin deixar pedra sobre pedra. Temos un testimonio dun veciño de Bama que estaba en Santiago por motivo dun pleito que tiña. Os alcaldes irmandiños, antes que nada, eran suíces. Entón, bueno, oían pleitos, non? E di o seguinte, que escoitou un pregón, seguramente na Quintana, como decía, onde se ordena o que eu chamo pasar das pequenas a grandes justizas. Literalmente, di a testimonia, que oí un pregón o seguinte, que ninguno oyese pleito hasta que la barrera fuese tomada, y después oyó decir que la tomaran y derrocaran los dichos alcaldes y gente de la dicha hermandad. Esa segunda fase insurreccional de non deixar fortaleza en pé, y donde se evocaba toda a ira justicieira da xente daquela época contra as pedras das fortalezas. O sistema militar da Santa Irmandade para botar abaixo as fortalezas era incoñecido. En primeiro lugar, cada xurisdición se encargaba das súas, e se non chegaba, se axudaban as diferentes irmandades entre sí. As irmandades existían a nivel local, a nivel comarcal, se elixía entre dúas ou tres parroquias un alcalde, e logo a nivel que os diríamos, podíamos decir provincial, pero que se correspondía coas diócesis, e no caso noso coa arquidiócesis de Santiago de Compostela. Entón, cada xurisdición a súa, e se facía falta, se axudaban entre sí. En Santiago formouse o que eu chamo o Exército Central das Milicias Irmandiñas, que encargouse sobre todo de axudar a derrocar as fortalezas en toda a terra de Santiago, que chegaba ata Vigo polo sur e pues, ata Coruña, ata as portas da Coruña polo norte, cubría a provincia da Coruña e gran parte da provincia de Pontevedra. Había outro exército no norte que se forma en Lugo e que persigue o conde de Lemos ata Ponferrada, un exército que dice de 30.000 irmandiños, podían non ser menos, pero desde logo eran moitos. E logo en Tui hai un terceiro exército que se forma no Bispado de Tui para organizar o cerco da cidade de Tui, que logra tomar Álvaro de Souto Maior. Aguanta un ano ali, hasta que morre por causas naturais, e deixa no testamento que ceda a cidade a Santa Irmandade. Iso obrigaba a manter un número elevado de xente no sur de Galicia armada asediando a cidade de Tui. É probable que o exército que compostelán que axudara ao exército do norte e ao exército do sur, sobre todo no primeiro caso, a persecución do conde de Lemos hasta Ponferrada. Chamamos pequenas e grandes xustizas, no primeiro caso a administración ordinaria da xustiza, no segundo caso o derrocamento das fortalezas, porque decían eran niños de malfeitores. Pero non é menos importante, non son menos importantes a pequena xustiza, porque precisamente unha das causas da revolta irmandiña, unha das motivacións da revolta irmandiña,
un dos motores a Volte de Mandiña os entonen todo agravio porque os que tiñan que administrar justicia, que eran os señores, eran os primeiros delincuentes, eran os maiores delincuentes que había en aquel momento no reino de Galicia. O dicen con outras palabras, pero dicen claramente que os cabaleiros eran os malfeitores do reino de Galicia. Por lo tanto, de administrar justicia ben, pequena justicia é moi importante, e o facía dun xeito sumario. No mercado de Santiago, aún por roubar unha pescada, o asustiza a maneira da Santa Irmandad. É dicir, o atan a un árbore e con ballestas, con bestas, de clava frechas, ¿verdad? Como o martillo de San Sebastián. Ese é un dato que aparece tamén no crédito de Tavera Fonseca. É un tipo de xustiza exemplar que logo imitarán os reis católicos. Un veciño de Santiago de Compostela informa tamén de que foi testemunha ocular dunha xunta xeral que fixo a Santa Irmandad en Santiago de Compostela, onde se xuntaron 40 varas da Irmandad. A vara é o que se entrega aos alcaldes nas asambleas constituintes que chega hasta o día de hoxe, porque a vara de mando tamén se entrega nas posesións, ¿verdad, Xerardo? Xerardo entregou e recibiu. Entón, nese sentido, había 40 varas de irmandade, desde logo todas as provinciais, as cidades importantes, etc. Non sabemos a data, houve 5 xuntas xerales da Santa Irmandade. A primeira foi en Melide por ser o centro xeográfico, probablemente a segunda xa en Santiago de Compostela. Non temos máis datos de esa xunta, que en realidad non só estaban os 40 alcaldes, era unha asamblea aberta que podía durar bastante tempo. Fortalezas derivadas pola Santa Irmandade na terra de Santiago. Eu teño documentadas hasta 254 fortalezas e torres derrocadas en toda Galicia. En Santiago prácticamente non houve excepción, se derrocaron todas, con dúas excepcións moi importantes que teñen que ver coa estrategia da Santa Irmandade e coa mentalidade dos irmandiños. As excepcións, unha é as murallas da cidade e a outra é a Catedral de Santiago. As murallas eran da Santa Irmandade porque as controlaba o Concello, e o Concello é parte protagonista da Santa Irmandade. El que impide a Irmandade son os concellos, e logo se reparten os cargos entre o Concello e a Santa Irmandade. E logo respetan a Catedral porque era tamén da Santa Irmandade. Podemos decir que as catedrales galegas eran irmandiñas, se non fora o término irmandiño é un invento do século XX da tradición galeguista, moi querido por todos nós, pero que na época non se usaba. Falaban sola así a xente da Santa Irmandade, ou a xente común da Santa Irmandade. Entón, exceptúan a catedral porque a catedral estaba controlada por Cabido, que era a parte activa da Irmandade. Isto foi xeneral de respetar as igrexas. Nas torres do oeste, en Catoira, Xibales ali vedes que a capela que hai ali, que é románica, de ser ou así, consérvase. Eu teño a dúbida de que pasou coa capela de Santa Eusenia na Rochaforte. Seguramente os colegas que participaron na excavación a mellor poden decir algo, porque non leí un informe final, pero sei que desapareceu, como todo, prácticamente todo. Non sei se salería na excavación, e un nunca sabe se aí cometeron, fixeron unha excepción e agotaron abaixo cando derrocaron toda a Rochaforte, ou simplemente quedou en pé e caí despois. En general, en toda Galicia, o dato é que, ainda que as igrexas catedrais e outras igrexas, como a de Porto Marín e outras, estaban acastilladas e servían e se lle daba un uso militar desde a época de San Mire, antes e despois da Revolta Irmandiña, a catedral se lle daba un uso militar, tanto para refugiarse como para asedios, como para defenderse, como para todo, non? Pero, sin embargo, son respetadas por a revolta simplemente porque a igrexa estaba a parte dos rebeldes e eles chamaban a Santa Irmandade, e a palabra santa, neste caso, veredes despois, non é gratuita, sino que o sentían así.
derrocaron dentro torres dentro de la ciudad de fuera, claro, en todo que era tierra de Santiago. Respetaron las torres de la catedral, que en aquel momento eran, creo, las que conocíamos como a torre do reloj, las campas, la carraca, las tres que tenían un origen románico, en la que luego, pues claro, afectadas por las construcciones barrocas, etc. ¿No? Esas fueron respetadas las tres. Derrocaron cuatro que había en el interior de la ciudad porque se asentían como una amenaza interior para el concello y para los vecinos, que son la parte norte de la catedral, los pasos arcebispais, que estaban aproximadamente en la plaza de Acechevería, más o menos, no, él llamaba el campo de San Martín, entre la fachada de Acechevería y el campo de San Martín. Pegado, vinculado a los pazos arcebispais, había una torre nova que decían que era más alta que había en Santiago, que también fue derrocada, que usaba a veces el arcebispo, pues dormía en la torre nova en unos pazos arcebispales. Como sabéis, también usaba como segunda residencia a Rochaforte. Bueno, decir que el Santiago medieval había no solo estas cuatro torres a las que hago referencia, ¿no? Estoy haciendo referencia a las que fueron derrotadas, que estaba erizada, creo yo, de torres, como todas las ciudades medievales, como San Gimignano allí en la Toscana, ¿no? Es decir, porque luego aparece otra casa torre de un coengo, ¿no? El típico, es una construcción medieval típica de, bueno, para las instituciones públicas y también la gente de la burguesía, fidalgos, coengos, etc. ¿No? Claro, más altas, en este caso, es de señor arzobispo, a Torre Nova. Y antes de eso, a más alta era a Torre de la Plaza. Y ahí vamos entonces a la fachada oeste, a Obradoiro, que ahora llamamos Obradoiro. Allí había dos torres que estaban pegadas a muralla e unidas mediante un pasadizo entre sí. Una era a Torre de la Plaza, que facía de cárcel público, y otra era a Torre de la Trinidad, que facía de cárcel dos clérigos. Cuando derrocan a Torre de la Plaza, solamente destruyen la parte interior y dejan la parte exterior porque era parte de la muralla. Es algo que extremadamente cuidadosos era. No os va a extrañar si os vais a topar entre los diseños más importantes por ese do concello, ¿no? Sabían lo que hacían, ¿no? A Torre de Trinidad de la cárcel de los clérigos o nome ten o mismo nome que a Porta de Trinidad, da muralla medieval de Santiago, y aproximadamente está donde termina a Rúa Carretas. Es decir, entre o hostal y o Pazo de Rasoi, que hay unas escaleriñas que suben, que creo que está ahí a Policía Local ainda, ¿no? Etcétera. Ahí estaba a torre da cárcel de los clérigos. Y entonces derrocan esas cuatro torres, las que tenían que ver con arcebispos, pazos y a Torre Nova, y las que tenían que ver pues con poder, diríamos, represivos, que era a cárcel público do concello, ¿no? Y a cárcel de los clérigos, he cesado los dos, porque claro, es que lo cabido y el concello era parte activa la revolta, ¿no? Pero a fuerza motor principal, no, la fase de derrocamentos era de tipo popular. No perdonó ni siquiera algunos castelos, torres y fortalezas de algunos dos dirigentes militares. O comendador de Puerto Marín, suegro de Noguerol, votaron ya vais a alguna fortaleza. Es decir, en ese sentido no era muy igualitario, no hacían distingos. Buscaban la aceptación y la comprensión por parte de los dirigentes de que no había que dejar torre ni fortaleza ante en razón de la causa de la Santa Hermandad por la paz, la justicia y la seguridad del reino de Galicia.
Zora, Sadisen, derrocaron a Rosaforte, a Rosa Blanca en Padrón, a Estorres Oeste en Cantoira, y una lista menos importante, a Barreiro en Estrada, Isla de Bea, Rodeiro, Sallas, Lobeira, Mesía, Montes, Peñafiel, Outes, Palmeira, e sempre con extremo cuidado, igual que fixeron en Santiago, as torres feudais que podían ameazar aos veciños en Pontevedra, Noia, Muros, Caldas, Padrón e Melide, donde ha estado comentado que derrocaron as torres e deixaron incólumes as murallas da cidade que servían para a defensa dos veciños. En general, a lista é máis longa, non deixaron fortaleza en pé en toda a terra de Santiago. Decía que a que opuso a maior resistencia foi Rosaforte. Tamén foi a primeira sobre a que foi. Era a segunda residencia do arcebispo de Santiago e di unha testemunha do preto Tavera Fonseca para que se vexa algo do clima antifortaleza que existía naquele momento. Non sabe provecho que viniese, vamos, da existencia de Rosaforte. Non sabe provecho que viniese a esta santa iglesia, salvo robarle a los vecinos de la tierra del dicho Siro, o Siro da Rocha, y de la dicha ciudad de Santiago, que son vasallos propios de la dicha santa iglesia. Realmente estaban indignados contra as fortalezas do reino e tamén do arzobispo. Outra testemunha di que vio acoger en ella a Rosaforte ladrones e malsechores que robaban e espeitaban las gentes. Reuniron as milicias de Santiago de Compostela e toda esa comarca que se constituíu oficialmente como Santa Irmandade da zona de Compostela, no culto de Santa Susana, tiñan que ser moitos máis porque reuniron para o asedio da Rochaforte de 12.000 homens en armas. Por eso non se chegaba a Quintana. Aí sempre hai que facer os números. A ver, pero se sirve un dato do século XV para axudarnos a ver cantos juntamos aí cada vez que vamos a vir. Dice outra testemunha da Rochaforte. La trabucaron con trabucos. Os trabucos son catapultas que arroz botan balas de pedra que se descubriron na excavación de Rochaforte. E en casi todas as excavacións que fan de fortalezas derrotadas aparecen estas enormes, ás veces, balas de pedra que para o cal se utilizaba un artiluxio de madeira que vese nas películas sobre el tema medieval que están ben feitas, ben conocido. La trabucaron y hasta que la tomaron, o sea, estuvieron allí hasta que la tomaron, y después de tomada la desfacieron del todo, es decir, sin dejar pedra sobre pedra. De ahí a miña dúbeda sobre capela. Eso di un que se llamaba, una testimonia, Pedro de Vigo, y era un ferreiro de Santiago de Compostela. Aparece como decisiva. Creo que non solamente para a terra de Santiago, para toda Galicia a toma da Rochaforte. Foi a primeira, co corregidor presente, como legitimación de ese berro, que non aquí, pero en outros asaltos de fortaleza, de ese berro que repetían os irmandiños de Viva o Rei cando derrocaban as fortalezas. Aquí, ademais, estaba o corregidor presente. Decía que o alcalde era de Rochaforte, era Álvaro, chamábase Álvaro Sánchez de Ávila, un cabaleiro, tamén residor de Santiago. Un labrador di o seguinte. Esto hai que entenderlo dito originalmente, naturalmente, en galego, que ten moita retranca. Decía, o exalcalde da Rochaforte, decía contra los que la derrocaban. Entendo que yo decía mientras lo estaban haciendo. Decía contra los que la derrocaban, que la derrocasen bien, pues que bien la había guardado. Y sale a honra cabaleiresca de que la defendera. Pero después no le importó unirse a los irmandiños y fue un dos capitáns fidalgos notorios
la revuelta hernandina, una vez liberado, digamos, por la fuerza, claro, entonces un compromiso con el arzobispo de Santiago en la defensa de la Rochaforte. Dirigentes hernandiños, pues, por los pelanos, algún de ellos, todos, pero por lo menos algunos merecentes de formar parte, decía Pancho Candela, de un nomenclator, compostelano. Yo tengo 21 documentados. Ocupaban, no tenemos los cargos que ocupaban todos, pero sí muchos. Había 4 tipos de cargos, la Santa Hermandad, los alcaldes, que era el principal, hoyo, que no me como ahora, porque unían el asunto con unían 3 funciones, a función judicial, a función facendística y a función militar si era necesario. Por eso no nos extraña ver regidores de alcaldes irmandiños dirigiendo ejércitos, etc. ¿No? Porque quien dirigía los alardes y las milicias urbanas eran los alcaldes. Podían tener un contramaestre, pero tenían esa función también, y o cargo principal. Nos concellos, también unas irmandades. Había otro que los diputados, que eran cargos elegidos para asuntos serales de la Santa Hermandad. Los cardilleiros, que eran una especie de oficiales que servían a los alcaldes o a los diputados, etc., para todo tipo de funciones, también de tipo facendístico, de tipo militar, en fin. Y luego los capitáns, que éramos que decíamos exactos, claro, con privilegio de monopolio de oficio militar por parte de la nobleza en la época medieval. Ainda que en la revolta hernandina no siempre son caballeros. Veremos en el caso de Santiago que los capitáns no eran caballeros y hay algún caso por la zona de Aulla de algún campesino que fan capitán de la Santa Hermandad, en fin, transgrediendo, digamos, el sistema estamental y los 3 órdenes de época medieval. A veces estos 4 tipos de cargos son acumulativos en alguna persona y se distinguen del concello, por lo menos se distinguen, son incompatibles entre ser alcalde del concello y alcalde de la Santa Hermandad por razones puramente funcionales. Pero sí hay regidores, en el caso de Santiago y en otros, que ocupan cargos en la Santa Hermandad y Santo Concello, pues claro, para la gestión de los alcaldes. Digo dos porque la diferencia de lo que acontece hoy en día normalmente se decía un mínimo de 2 y a veces más, y aquí veremos como en la lista aparecen más alcaldes. Lo más importante de todos ellos es Joan Domínguez de Liñares, un regidor de Concello, un cambiador, fue todo, fue alcalde, diputado, capitán, incluso oponente de cardilleiro, no sé cómo tenía tiempo para tanto, pero ante todo fue un alcalde que exerceu de capitán no, na fase dos asaltos a Fortaleza. Probablemente é o mismo Juan Linares que no século XV deu inicio á tradición da procesión das mortallas na Poua de Adán, os chamada Poua do Caramiñal, onde ele estivera con o exército irmandiño para derrocar a fortaleza de Xunqueiras de uso particular por Esteban de Xunqueiras. Probablemente, porque teño que rematar a investigación. O protagonismo principal nos cargos da Santa Hermandad de Santiago, que tiña unha proyección moi importante no resto de Galicia a través da terra de Santiago e da burguesía comercial, sobre todo o gremio dos cambiadores máis poderosos na oligarquía urbana. Tamén hai entre os cargos irmandiños oficiais, artesanos e el letrado e un filado. Quero ler a lista rapidamente para que non se perda a memoria. Máis que isto se grava en audio e en vídeo, pois así facemos propaganda de estos egresos composteláns dos que podemos presumir, ¿verdad? 5 séculos despois. Por orden alfabético, Ares Afonso Prateiro, persona principal. Eso é porque non digo cargo, pero din que é unha persona principal, a vez emprega outra expresión. Joan Ares Chantreiro, alcalde. Pedro de Ourousa Ovello, cambiador, capitán, importante.
Eso digo yo, por otros datos. Carballido, capitán, importante. Sácome de Conso, persona principal, prateiro. Pedro Diegue, notario de Compostela, na Xunta da Santa Irmandad, na Xunta Xeral da Santa Irmandad de Lugo. Pedro Domínguez, alcalde, outro din, candilleiro. Xoán Domínguez de Liñares, xa falei, residor, cambiador, alcalde, deputado, capitán, pero maior proyección dentro e fora de Santiago de Compostela. Fernando de Ferreiro, persona principal. Álvaro García Chantreiro, residor, cambiador, deputado, importante. Gómez das Marillas, persona principal. Xoán de Meo, mercador, alcalde. Xoán de Moure, según outras fontes. Xoán de Moureal, o Bello, alcalde. Xoán de Pans, sastre, cadrillero, deputado. Lopo Pérez da Caña, cargo, non sabemos máis. Fernán Rodeiro, boticario, persona principal. Fernán de Romay, din, andaba na Santa Irmandad. Era importante, sin dúbida. Álvaro Sánchez de Ávila, saudísimo, capitán, exalcalde de Rochaforte. Martín Troco, bachiller, alcalde, diputado. Xoán da Veira, cambiador, alcalde. Xoán Martínez Vinagre, residor, cambiador, mercador, alcalde, cadrilleiro, diputado. Sin dúbida, o segundo máis importante e compañero de todas estas batallas de Domínguez Vinagre. Cambiador, como vedes, boa parte deles. Bueno, protagonismo da Igrexa na revolta de Compostela. Vamos a falar do Cabido e do Baixo Clero. O Cabido é pro-irmandiño como no resto das catedrais. Entúis sabemos que xuran os estatutos da Irmandade de Sesión Solemne. En Ourense sabemos que polo menos un deles participa no derrocamento do Castelo Ramiro. É dique obrigado, pero bueno, cuídase e vai a notario de que vai, pero que o obriga. Bueno, é unha maneira de disimular, pero foi, participou. En Lugo, un deles o fan diputado por Lugo para unha das xuntas xerais da Santa Irmandad. En Santiago de Lois, o Concello tiña unha longa tradición de loita antiarcebispal, momentos que se levaban ben, momentos en que se levaban mal. E, desde 1466, por lo que dicen antes, la hermandad previa que existía aquí, a máxima autoridad de la Iglesia de Santiago, y no solamente en la ciudad de Santiago, no solamente en la catedral y en la ciudad de Santiago, sino en toda la tierra de Santiago, para cuestiones que tengan que ver con la administración eclesiástica, no era el arzobispo, era el cabildo de la catedral, ¿no? Y ellos colaboran muy activamente con la Santa Hermandad, está muy bien documentada. As axudas económicas dos anos para a arca da Santa Irmandad, dos anos 1467 e 1468, non 69 non, porque non lle deron tempo, que na primavera viñeron os señores armados a recuperar o seu poder. E sabemos que un coengo, Vasco Martínez, tiña personalmente os capítulos da Santa Irmandad porque o cabido, unha acta do cabido se lle pide que o deposite no cabido para telo ali, non? O cual nos fai pensar que era o enlace do cabido coas estructuras dirigentes da Santa Irmandad. O Concello, despois de todo o vendaval do derrocamento das fortalezas que tuvo que ser, como en toda Galicia, pois en abril, maio, xullo de 1667. Despois de iso procura que se establezca certa orde na cidade. Por exemplo, tenta convencer a Santa Irmandad da cidade para que lle axude, porque non son capaces, a cobrar débedas dos veciños, diríamos hoxe, débeda privada, e que intentan animarlos de que parte das débedas que cobrarí, que se cobren deses veciños, pois quedarían para a Santa Irmandad. Non sei que efecto tivo isto, porque a verdad é que durante os dous anos irmandiños pois non pagaban rendas e estaban insurgentes totales, tiñan toda a forza, non?
Entón, ese sentido, incluso os dirigentes tenían que mirar ben cada paso que daba porque había continuas asambleas, ¿no? Entón, ese sentido, pues tenían problemas para que algunas cosas funcionaran. Por ejemplo, o tema este, las deudas dos vecinos se entiende que son las deudas por familia. No sé qué éxito tiene esta iniciativa. Luego también organizan de nuevo a cárcel de los clérigos, porque tenían clérigos y eran celosos clérigos que delinquían de alguna manera y eran celosos de autonomía judicial a la propia Iglesia de Santiago para aplicarles penas y a Torre de la Trinidad por la derrocada. No había a cadea de los clérigos. Entonces utilizan una de las torres de las catedrales. Dicen que está al lado de la Torre de los Sinos. No me dio tiempo de ver bien cal podía. Se utiliza una de las torres para hacer, para improvisar una cárcel, un cárcel de los clérigos. Do baixo clero, coidamos que o papel é máis militante na revolta de Vendiña que no caso dos coengos. E o paradigma é Rui Vázquez. Rui Vázquez tiña aproximadamente uns 32, 33 anos cando a insurrección en Mandiña era pobre, formado na catedral, foi un mozo de cor e estaba vinculado a dúas cofradías gremiais importantes, a de clérigos de coro por o seu papel na catedral e pola súa familia estaba moi vinculada hasta a súa morte polo seu irmán e polo seus amigos a cofradía dos alfaiates, dos sastres que tiñan a devoción e pues, tiñan un cementerio na Tentana e tiñan a devoción pola Virxen preñada e ele incluso no testamento os testemunhas os sastres, etc. Estaba moi vinculado, por lo tanto, por un lado ao baixo clero da catedral e por outro lado ao gremio, aos gremios artesáns. Nun momento da revolta, ele era criado do coengo Fernando Leira, que era o decano máis bello do cabido, moi respetado dentro da catedral e fora, que lle encarga que faga unha crónica de Santa María de Iria manuscrita aproveitando diversas fontes preexistentes. E ele interpola nesa crónica de Santa María de Iria en 1468 un texto propio onde reivindica e explica de xeito milenarista a insurrección da Santa Irmandade do Reino de Galicia, que leo porque é breve, é moi sustancioso e se entende moi ben. Está en galego o texto. En este encomendio levantouse toda a terra con a Santa Irmandade, fala nun momento, López Ferreiro conta que tanto o refectorio como o claustro da catedral era naquel tempo unha asamblea permanente non solamente dos clérigos sino da xente da cidade que iba por ali, que é no ambiente de onde surde este texto. En este encomedio levantouse toda a terra con a Santa Irmandade en tanto que nunca deixaron fortaleza en todo o reino de Galicia. E isto foi pola mala vivenda, que é dicir o mal vivir, dos cabaleiros que non facían senón furtar e roubar. E por isto quiso nuestro Señor tornar polo seu povo, que era este reino de Galicia, todo destruído pola mala vivenda dos cabaleiros. En tanto que tres deles, os cabaleiros, morreron no segundo ano que tiveron a Iglesia de Santiago cercada, eso foi en 1466. Está dicindo como os que foron contra a Iglesia e contra a Santa Irmandad, Deus os castigou coa morte. En tanto que tres deles morreron no segundo ano que tiveron a Iglesia de Santiago cercada, e non ficou deles fillos nin fillas, o sea que era o peor para unha casa nobre porque morrían as cabezas da linaxe e non tiñan descendencia. Cual foi, se refira a estes tres que morreron, Bernal e Ams de Moscoso, que morreron no cerco da catedral por unha frecha que a xente de Fonseca lle lanzou, o seu irmão Álvaro Pérez de Montaos e
Lopo Pérez de Mendoza. E os outros que ficaron, así os que amado divina, neste caso, non tuvo nada que ver a Santa Hermandad, nunca chegou coa morte por seus pecados, e os outros que ficaron vivos, ficaron tais como o primeiro día que naceron sen terras e sen vasalos. E a proclama máis radical, máis antiseñorial, dun documento propio contemporáneo cos irmandiños, que non só quedan, quedaron señores sin fortaleza, sabemoslo ben, porque hai probas de sobra, pero que ademais é que di que quedaron sin terras e sin vasalos. A irmandad ocupou toda a jurisdición e os vasalos se volveron todos contra os seus señores. Bueno, chega, todo chega a seu fin. En 1469 termina a revolta da Santa Irmandad e ainda ese íntere a cidade de Santiago é capaz de converter en parte unha derrota nunha victoria. E eso influye en toda Galicia e anima, porque non lles queda máis remedio, a buscar por parte dos señores un fin pactado da revolta antiseñorial que, como xa se dixo, e a máis é certo, é unha máis importantes da baixa Edade Media Europea. Bueno, logo de 2 anos de poder irmandiño, por medio da Xunta Xeral do Reino de Galicia, obviamente o antecedente máis antigo da actual Xunta de Autogoverno, pois sucede o retorno dos arcóns, porque sabedes que os irmandiños decían que os gorriones corren tras os falcóns. Ben, agora veñen os falcóns e se forman 3 exércitos señoriais de contrarrevolta que, de unhas características paralelas desde o punto de vista xeográfico, aos 3 que, decía eu, se formaron no inicio da revolta en 1467. Polo norte, o Conde de Lemos, que volve a Galicia de Ponferrada con un poderoso exército. Polo sur, Pedro Madruga, que volve a Tui, a Galicia, con un exército desde Portugal, e no centro, Fonseca, que reúne desde Salamanca un exército aliándose cos Pimentel e os Zúñiga, que querían controlar a zona de Ourense. Fonseca precisa empeñar o seu patrimonio familiar para formar este exército central da contrarrevolta, e nun lugar que eu hasta agora non din con él, con seguridade, que se chama Valmalise, que non aparece na toponomía actual, cerca de Santiago de Unas Fontes, ten lugar unha batalla entre a xente do exército do sur e do centro, é dicir, a xente de Pedro Madruga e de Fonseca, contra un exército irmandiño dirixido por Pedro Sorio, que non tivo tempo de constituirse, porque actuaron gracias a pericia, según Vasco da Ponte, de Pedro Madruga moi rapidamente e non deixaron que se xuntaran todas as forzas que viñan de toda Galicia para facerlle frente a Fonseca e a Madruga. Por lo tanto, foi unha batalla, como casi todas as batallas campais, gañadas polos señores. Cada un deles, unha vez derrotados os irmandiños en Valmalise, o que fan é difundirse por toda Galicia para tratar de recuperar as súas edificios. Fonseca se queda asediando Santiago de Compostela. Según López Ferreiro, se aposenta en ese momento en San Francisco, extramuros, naturalmente, e Santiago resiste o cerco das tropas de Fonseca durante varios meses. Un din unhas semanas e outros máis. Calculo que a finales de 1469 el xa é consciente de que non pode tomar a cidade. É moi difícil tomar unha cidade amurallada, homoxénea, en canto a causa esta de defender a cidade frente ao seu señor feudal. Testimonias din que tivo centros de baixas, pero son como as cifras que se dan agora, pues igual que se daban antes. Dicen que tuvo 400 baixas no cerco as tropas de Fonseca, e que os defensores solamente 40. A mellor esas eran os defensores, pero de todas maneiras nos creemos de verdad que foi moi doloso, moi
muy duro para las tropas que cercaban Santiago, ese asedio, y sobre todo para Fonseca, porque estuvo a punto de morrer por una flecha que le clavaron desde las murallas en una perna. Estando en esa situación, desesperanzado de poder reconquistar por la fuerza a Santiago de Compostela, y a punto de morrer, sabéis que en aquellas heridas se moría con mucha facilidad, se infectaban, obviamente. Pois él tuvo que sufrir como os cabaleiros que lle axudaron a gañar a batalla de Barmalixe, mientras él asediaba a Santiago, se dedicaron a ocupar todos os señoreos da terra de Santiago. Salvo as cidades, que non se guisaban. Fonseca reacciona, invierte as súas alianzas e pacta con Santiago. Hasta tal punto cambia, menos dun ano despois da victoria señorial en Valmalixe, cambian as cousas, que en 1470 se forma unha confederación nobiliaria contra Fonseca e as irmandades que sobrevivían. Nesa confederación nobiliaria, pues estaban, claro, Conde de Lemos, polo norte, Pedro Madruga, polo sur, e os cabaleiros da terra de Santiago, Moscoso, pero tamén Soldo Gómez, pero tamén Andrade, Zúñiga, etc. Todos contra Fonseca. E fixadevos de que acusan o arcebispo, doloridamente. Dindel, que ha comenzado novamente a levantar los pueblos en hermandad para nos destruir y ocupar, para los, falaban los caballeros, para los destruir e ocupar sus casas y faciendas. Era mentira, era al revés. Eran los caballeros los que ocuparan todo o arcipiélago de Santiago, aproveitando que estaba en esa situación de asedio, de asediando Santiago y ferido o arcebispo de Santiago. Considerando en realidad un traidor a su clase. Bueno, o acto formal de ese pacto de reconciliación entre a cidade de Santiago de Compostela e o arcebispo Fonseca ten lugar no momento en que Fonseca xura os usos e costumes da cidade de Compostela e entra, por lo tanto, pacíficamente nela. Aí hai moito pacto detrás, moitos acordos detrás, porque eran moi prolixos nesas cousas, os concellos e todos, pero que non chegou hasta non. Sabemos, en todo caso, que antes do asedio a Santiago intentara Fonseca tomar Pontevedra. Falou co concello, e dixo: vaya usted a falar cos de Compostela e se eles lle aceptan de novo como señor, nos faremoslo tamén. Ben sabían que os compostelanos eran, digamos, a forza antiseñorial máis poderosa que había en ese momento na terra de Santiago e, bueno, no resto de Galicia competía con outras poblacións, pero bueno, non quedaban por detrás. Efecto dese cambio de alianzas que é válido para Fonseca, pero é válido tamén para os irmandiños, que estaban nunha situación precaria, porque perderan batallas campales e estaban tratando de defender as cidades, para eso preservar as murallas e pactando nas mellores condicións o retorno ao redil señorial. Claro, estábamos en 1467, non en 1789. Non se inventara eso da Revolución Burguesa, de alguna maneira unha revolución señorial como a irmandiña, pois tiña un horizonte histórico relativamente limitado. En 1467. O primeiro efecto e o máis espectacular do pacto entre o arcebispo Fonseca e os seus antigos vasalos rebelados é a non reedificación da fortaleza da terra de Santiago ata o día de hoxe. Fixeron algunhas excepcións moi pactadas, como por exemplo a reconstrucción dos pazos arzobispais da cidade e pode que algunha das torres que se botaron a eso, teria que verificarlo. E logo a
construcción en o pico sacro dunha fortaleza para facerlle frente a fortaleza de Cira do conde de Altamira. Moi pactada, e iso de que pactaban todo e facían excepcións con alguna fortaleza para maior defensa da terra de Santiago, pois non por decisión do arzobispo, sino porque había que tenía que ser aceptada como unha excepción. A inmensa maioría, como sabéis, hasta que a día de hoxe están colochados. Outro efecto da inversión de alianzas que se produce a finais de 1469, principio de 1470, é que o que queda da Santa Irmandad axuda a Fonseca contra os cabaleiros para recuperar a terra de Santiago. E na batalla de Altamira, moi importante contra os moscosos, de 1471, está presente xunto con Fonseca Alonso de Lazos, o único que permanece hasta o final fiel a causa irmandiña, porque, lamentablemente hai que decirlo, na Confederación Nobiliaria de 1470 aparecen tamén Pedro Osorio e Diego de Lemos xunto cos seus amigos de toda a vida, como era o conde de Lemos, Pedro de Madrugo e demais, estas cousas que pasaron en todas as épocas, ¿no? Pero é un legítimo mérito nin a Pedro Osorio nin a Diego de Lemos, pois a batalla que deron casi hasta que estaba todo prácticamente perdido, non así Alonso de Lanzós, que son antigo máis alá da batalla de Valmanise, aproveitando as novas posibilidades que ofrecía ao cambio de postura do arcebispo Fonseca, que hai que decir que cerra o círculo do apoio da Igrexa Galega a Santa Irmandad, porque a única excepción era o arcebispo de Santiago. O arcebispo Santiago era un señor eclesiástico que non tiña comparanza, porque ponía armadura, participaba en batalla, en fin, e era, como xa sabemos, o maior señor feudal da Galicia baixo medieval. Fonseca tamén axuda o resto da Santa Irmandad, sabémolo, nesa nova situación posterior á batalla de Valmanise. Por exemplo, chegou tarde, pero intentou ir en axuda dos resistentes contra Pedro Madruga, resistentes irmandiños contra Pedro Madruga na fortaleza da Lanzada, pero chegou tarde. Cando chegou, xa Pedro Madruga xa asesinara a todos os defensores. E en cuarto lugar, o pacto contribúe a non represión da revolta, que é algo que se dá en toda Galicia, pero isto é especialmente efectivo na terra de Santiago. Os dirixentes irmandiños morren de vellos. Particularmente, os dous máis importantes, Liñares e Vinagre, 30 anos despois, siguen sendo rexedores do concello. E siguen en el lío casco con el Pedrito Fonseca. Tenían ser moi novos na época de Irmandiña, tamén probablemente como Rivaz, que é de 30 a pouco anos. E gañan en 1494 un preito contra Fonseca en nome da cidade polo tema da elección de alcaldes, que era pactada entre o arcebispo e o concello. Toda Galicia pasou así, non houve represión. Na zona, en o conde de Lemos, que era o maior señor feudal laico de Galicia, sabéis, porque está moi repetido, se dixo moitas veces, que Pablo de Cela, en 1469, lle dixo ao conde de Lemos: señor conde, lle pediu ao señor conde de Lemos que enchiese os carballos cos seus vasalos, e ele lle dixo inteligentemente que él non había de vivir dos carballos. Por lo tanto, naturalmente, non houve represión, tampouco podía, porque a forza da Santa Irmandad foi irresistible, e porque, claro, sería a destrucción da súa forza productiva principal. Ben, termino. A non reedificación das fortalezas a finais do século XV produce outro efecto a medio plazo que ten que ver coa memoria histórica do tipo memorial, e é que xenera o preito Tavera Fonseca 60 anos despois. Estando das testemunhas do preito Tavera Fonseca, a maior parte foran testemunhas directas, algúns protagonistas, porque eran de 20 anos ou así, ou de 15, ou eran adolescentes, ou de 20 anos, no momento da revolta,
y luego muchos de ellos testimonios populares, que eran nenos, y grabaron na retina, na memoria visual, a querer as fortalezas, as comitivas militares, todo. Entón, o preto da Fonseca consiste en que o arzobispo entrante, Tavera, acusa ao arzobispo saínte en 1526, o arzobispo saínte era Fonseca fillo, era o fillo do arzobispo Fonseca, que se enfrentou aos irmandiños. Sabedes que pai e fillo se sucederon na mitra con Compostela. Sabemos todos isto, non? Dicía Tarsicio de Azcona nunha biografía sobre Isabel a Católica que contemporáneo coa época de Fonseca tanto o arcebispo de Santiago de Compostela o arcebispo de Sevilla como o arcebispo de Toledo estaban casados, o sea, tenían familia como o arzobispo Fonseca que se enfrentou aos irmandiños, o seu fillo, que foi Fonseca, do Pazo Fonseca, o fundador da Universidade de Santiago de Compostela. Ben, entón, este segundo, humanista, mecenas da arte, en fin, pois o arzobispo Saínte é acusado por arzobispo Tavera, o Juan Tavera, cortesán, asentista, non pisou Galicia nunca, pero que, cando Fonseca fillo pasa do arzobispado de Santiago ao arzobispado de Toledo, lle toca o arzobispado de Santiago. Entón, chega aquí e trata de sacar un diñeiro de Fonseca. Seguramente non se doaban ben na corte, porque Fonseca fillo tamén frecuentaba a corte de Carlos V. Entón, o acusa de negligencia por non ter obrigado o pai e o fillo aos vasalos a reedificar as fortalezas, como fixeran algúns cabaleiros noutros lugares de Galicia. Testimuñan 204 personas neste pleito arbitral, na súa maior parte se amosan favorables a Santa Irmandade en 1467 e aos arcebispos Fonseca de boa memoria. Como de boa memoria tamén é para moitos de vos que tú echen ese gusto de coñecelo e para mí, moi particularmente, porque fui un seu alumno, don Ángel Rodríguez González, cronista que foi desta cidade, que editou completo Preto de la Fonseca en 1984, que nos permitiu reproducir a historia dos irmandiños de Compostela e de Galicia con maior rigor e respecto aos protagonistas, máis nada, viva Compostela e a Santa Irmandade.